De constituir esta xunta directiva. Simplemente un tema previo, xa que temos aquí os diversos medios, que transmitades a todos os que non podemos invitar, non digo medios, digo todos os que os medios poderon ver todos os que quixeron, pois transmitir que non hai sabemos que hai algún disgusto de alguna persona que non invitamos. Pode que algunha por olvido, pero fundamentalmente porque o espacio que tiñamos ese día era máis ben escaso, e polo tanto xa invitamos máis do que realmente podíamos porque nunca había xa xente que tiñamos prevista. Vale, te presentamos por unha parte a outros, os máis invocados. Son Juan Rodríguez, represento a PC de Lugo, son do caso de Monferte. Eu sou José Antonio Zunzunegui, sou del Coloquio San Roque de Vigo. Eu son José Antonio Silveira, presidente do Tercero. Emilio Suárez, presidente del Club Deportivo de Ormeda. Yo Noel López, jugador del Tercero. José Gerpe de Gesto, de Santa Coloma. Roberto González, vicepresidente de Santa Cruz de Montaos. Enrique Doto Gómez, vicepresidente de Galicia de Cáncer de Ferrol. Manuel Nelson Barreiro Mouro, secretario del Pueblo Azul Club. María Jesús Gil, presidenta del Club Deportivo Huevo. Bien, hay un ausente de Vigo, José Alfonso. Alfonso Rodríguez. El profesor tenía un problema para poder asistir, que era el claustro de profesores. Bien, decir que todos son electos por los seus estamentos, salvo Antonio Fernández, como máis acostumbrado a chamarle Garrido, Antonio Fernández del Endoio, Costas e Gerpe. Todos os demais son electos polos clubs dos estamentos e non é polo colectivo de xogadores. Tomamos xa os primeiros acordos, creamos o Servicio de Asesoría Xurídica e Financieira. Bueno, é un grupo de abogados que se chama Benmor. Este servicio de asistencia xurídica é tanto para a Federación como para os diversos estamentos que a compoñen, sempre a efectos de información, non pleitos. Polo tanto, ese servicio será presencial dous días a semana, que son os viernes de 10 a 12 e os martes de 5 a 8, por correo electrónico permanente e a través da página web da Federación tamén permanente. Segundo, creas a figura de coordinador xeral para as delegacións, tal tamén como era outra das promesas electorais. O coordinador será Miguel Santiago González, que é un empleado desta propia federación. As funcións básicas son unificar as distintas delegacións da federación cos delegados correspondientes e a relación e interlocución cos diversos clubs, xogadores, bueno, con todos os estamentos. O terceiro punto que se crea é o servicio de urgencia, que tamén o viñamos dicindo así no programa electoral, o servicio de urgencia do fin de semana. Habrá un teléfono a disposición de calquera persona, tanto para un sábado festivo ou domingo, donde se poida consultar calquer imprevisto que surja. Esa persona, a súa vez, estará coordinada co delegado de árbitros de cada zona, porque basicamente pues, serán problemas de falta de colegiado, de non poder desplazarse, calquer problema que surja, estará atendido os fines de semana, que já se digo, como dixen, outro dos temas que habíamos falado. Créase tamén o Comité Galego de Fútbol Sala, que vai a depender do vicepresidente Plácido Díaz. Cual mínimo de traballar en este campo? Se ahora mismo as funcións non son demasiadas, pero como viñamos dicindo que traballaríamos pola unificación, Plácido puñera os medios para entablar as negociacións previo consenso dos diversos clubs para tratar desa unificación. Tomáronse tamén os seguintes acordos. Estatutos, que era outro dos temas que viñamos falando durante a campaña electoral. Os estatutos, vai levar este tema un abogado de Santiago, Manolo Martín, que asiente que ele considere que debe estar, lógicamente, que o asesoramento da xunta directiva, é coordinado pola asesoría xurídica da propia federación que antes nombraba. Establecemos un plazo máximo de aquí a final de temporada, cando digo final de temporada, o 30 de xunio, para ter esos estatutos ao día. Conllevarán varias cousas, pero entre elas que poden ser os árbitros que elijan o seu representante, que poden ser os entrenadores que elijan o seu representante. Seguramente ampliaremos tamén algún miembro máis da xunta directiva.
E, bueno, máis cousas, pero o fin é actualizar os estatutos que están totalmente desfasados. Vamos tamén encargar unha RPT, determinar as funcións que ten que realizar cada empleado e fijar tamén, lógicamente, os emolumentos correspondentes. Va da mutua. Aí vamos a provocar que haxa seleccións, que non sabemos nin desde cando as hubo, e a continuación a cometer un estudio profundo da situación, conocer ben a situación, para poñer o diagnóstico que sea necesario o que nos encontremos, que hoxe por si non o sabemos. A auditoría, vamos a encargar a unha empresa independiente das máis de reconocido prestigio, vamos, as máis solventes que poidamos, unha auditoría a fondo dos últimos 4 anos desta federación. Vamos a nombrar tamén, porque está vacante, a plaza de dimitiu o presidente do Colegio de Entrenadores, e, por lo tanto, vamos a nombrar de forma provisional hasta que os estatutos permitan que ese nombramiento sea por que elijan os propios entrenadores, vamos a nombrar a Luis Arias Barbeito. En estos momentos creo que está entrenando o club compañero. Tema que nos preocupa a todos, que é o tema da seguridade. Pero a seguridade refirme en canto ás propias características dos terrenos de xogo, basicamente a separación das vallas e toda esta historia. Entón, vamos a nombrar tamén a don Manuel Camaño Campos, que é ingeniero industrial, para temas deportivos, ou seja, como asesor, para temas deportivos e de seguridade e salud. Será o coordinador de delegacións, co delegado da súa provincia, e, lógicamente, co directivo, que está por encima, pois os encargados de velar por esa seguridade, daremos un plazo razonable para que se poidan acometer esa separación de vallas e comprobaremos todas as homologacións de campo, sobre todo os que sospechamos que pode haber problemas. Está habendo moitos accidentes de golpes contra as vallas, e inda que algún habrá igual, polo menos que se cumplan esas medidas de cando se homologaron os campos.